Hola, ¿qué tal? Estou super emocionado, con moita ilusión de participar no Ourense en Común, que é un proxecto que estuve participando desde a terceira, cuarta reunión. É algo que levo dentro de participar polo Común. É unha experiencia, aunque isto remate aquí, é unha experiencia que lle desexo a todo o mundo, porque empezar a traballar polos demais é unha cosa moi gratificante. Eu teño certa experiencia política, no senso de que me presentei unha vez alcalde, pero isto non creo que sexa o meu lugar agora mesmo. Eu creo que é o momento de que a cidadanía ocupe o lugar que lle corresponde e as outras organizacións que xa estuveron facendo algo de política, pois que apoyen dende abaixo. Nada máis, animarse a participar é pouco máis.